brevemente, vou dar 4 pinceladas, tampouco pretendo facer de isto unha masterclass, pero sí, evidentemente, si algo ten a situación de pandemia que estamos a vivir é que nos cambiou moito o xeito de traballar. O teletraballo pasou a ser, en principio, todos o sabemos, unha necesidade, unha obriga, máis que unha opción. Non quero con eso desmerecer, porque hai que recoñecer que había empresas, organizacións que xa estaban utilizando este xeito de traballar, este xeito de vida. O que si tivo o COVID foi que multiplicou por moito as empresas, os negocios que se acolleron a este xeito de facer as cousas. En primeira instancia, se botamos a vista atrás, marzo do ano pasado, é que non quedaba máis remedio que facelo así, porque estábamos todos en ese confinamento tan estricto. Sí é certo que moitas empresas que ata ese momento eran moi reticentes a tirar do teletraballo e que pensaban que por eso os seus traballadores iban a estar menos implicados, bueno, pois se deron conta de que realmente a situación era xusto a contraria. Supuxo para todos unha adaptación importante, porque pois isto mesmo que estou facendo eu hoxe, estou traballando dende a miña casa, asinarlle ao mundo un rincón, neste caso, do teu fogar, antes era como impensable, non tiña moito sentido. A pandemia trouxo esta apertura e que o feito de isto que estou facendo eu hoxe en día pois sexa casi o máis normal. Non teño gatos, senón pois é posible que estivese pasando por aquí e incluso en algún momento se chegase tamén a considerar normal. Todo o mundo entende. Os nenos, os cans, eu sí que teño can e anda por aquí tamén. Bueno, forma parte do noso día a día, do noso sentir cotidiano. Si é certo, poño todo isto un pouco en antecedentes, porque si é certo, todos saberedes que hai reflexeada xa unha lei que recolle esta situación de teletraballo, donde antes da situación de pandemia non existía, non a había. Daquela, aí está ese Real Decreto Lei do 28/2020 do 22 de setembro, vale, que é un pouco o que rixe toda esta nova forma de traballar. Sempre todo o que está excluído da situación de pandemia, recolle teletraballo en situación normal. Entrou en vigor o 13 de outubro do 2020 e o que recolle é que un 30% polo menos da xornada ten que estar feita nesta modalidade. É dicir, se pensamos nunha persoa que está contratada a 40 horas, a xornada completa, ten que ter como mínimo 2 días de modalidade de teletraballo, de traballo a distancia. E tamén había un prazo máximo de 3 meses para poñerse de acordo entre a empresa e o traballador. Iremos vendo estas claves da nova lei do teletraballo, uns puntos mínimos que hai que tocar sempre, que son os cambios realizados na prestación de servicios a distancia. Evidentemente non é igual, todos o sabemos, falaremos tamén un pouquiño máis adiante de como cambian as cousas se estou traballando na oficina, compartindo espacio físico cos meus compañeiros, a estar traballando no meu fogar ou donde eu decida, que é outra das cousas que imos ver. Hai que facer un inventario dos medios, dos equipos e das ferramentas que exixe este tipo de traballo e hai que darle tamén incluso os consumibles e os mobles unha vida útil e unha vida máxima para renovalos. Ten que estar ben regulado. Tamén hai que ter en conta os posibles gastos en remoto e o xeito de compensalos. Está claro que cando traballamos desde a casa, pois a luz a pago eu, a auga a pago eu, hai unha serie de cousas que debemos ter en conta. Tamén os horarios do traballo e as reglas da disponibilidade. Falaremos máis adiante dos pros e dos contras, pero sí ten que quedar regulado cal é o meu horario, é dicir, por traballar na casa ou donde eu elixa non significa que teño que traballar máis horas, significa que o teño que facer no horario que teñamos estipulado e tampouco significa que vou estar disponible as 24 horas. Ten que ser tamén regulado a disponibilidade que vou ter para o meu posto de traballo. Hai que marcar tamén que porcentaxe de distribución de traballo vai ser en presencial e vai ser a distancia. Pódese negociar 2 días na casa, 3 na oficina, 3 na casa, 2 na oficina, un día na casa, 4 na oficina, supoñendo que se traballa 5 días dos 7 da semana. Pero bueno, aí hai que negocialo tamén e ten que quedar recollido.
hai que marcar o lugar escollido polo traballador para teletraballar, porque o millor eu, en vez de na miña casa, pois prefiero estar nun espacio de coworking, por decir algo, e iso ten que quedar reflexado tamén. Evidentemente, o lugar ten que ser apto para desenrolar o meu traballo, a miña profesión, dun xeito adecuado, pero hai no que reflexar. Tamén os medios de control empresariales da actividade, evidentemente que eu este traballando lonxe non significa que non requiera un control exactamente o mismo que si estivese en presencial. Hai que marcar cales van a ser eses medios de control. Tamén a duración do acordo e os plazos de preaviso para voltar á presencialidade, o millor podemos empezar a falar de que queremos traballar deste xeito pois o próximo ano, pero ou 6 meses, pero hai que marcar tamén si eso se pode renovar ou si despois de ese plazo que estipulemos se volve á presencialidade total. E ademais hai que ter tamén unhas instruccións claras en materia de lei orgánica de protección de datos e de seguridade da información. En canto a esta lei orgánica, a LOPD, a protección de datos, a seguridade e a desconexión digital están moi ligadas co teletraballo. Requiere, ademais, que se cumpla, pero escrupulosamente, esa LOPD. E hai algunhas cousas fundamentais a ter en conta, como é o control horario, sen invadir dereitos fundamentales, como a intimidade ou a protección dos datos persoais. Evidentemente, cando entramos en teletraballo e a xente traballa en remoto, desde sitios diferentes, sabemos que ás veces a liña que separa o persoal do profesional é difusa. Hai que remarcala, hai que tela en conta e ten que quedar ben definido. Tamén hai que abordar os gastos do teletraballo, como xa indicábamos, porque non se poden usar ou non se pode exixir utilizar dispositivos persoais nin utilizar programas ou aplicacións neses dispositivos persoais. Hai que remarcar, separar todo o que poidamos as dúas partes. É importante garantir a seguridade da información e de datos persoais, sobre todo se traballamos pois eso, cun alto volumen de datos persoais de terceiros, pois temos que ser super escrupulosos e a empresa tense que ocupar de que eses datos estén ben garantida a súa seguridade según nos marca tamén a normativa. E despois hai que demostrar se o empregado decidiu usar os seus propios dispositivos, que otorgou un consentimento válido e que non é unha imposición da empresa, porque, bueno, pódese chegar a un acordo, non hai ningún problema, pero si é certo que hai no que facer saber que o traballador está utilizando o seu portátil, o seu teléfono, por decisión propia. Ten que quedar así reflexado. Importante tamén ter en conta que as instruccións de protección de datos e de seguridade deben ser consensuadas ou, cando menos, informadas aos representantes legales dos traballadores, que ten moito tamén que decir neste ámbito. E comentar que a Axencia Española de Protección de Datos facilita algunhas medidas que hai que ter en conta se optamos por este medio de teletraballo. Definir as políticas de protección da información específicas, elexir solucións e prestadores de servicios con garantía, restriccións de acceso á información, configuración periódica dos dispositivos e súas actualizacións automáticas, a monitorización de accesos á rede corporativa, o uso de redes wifi privadas non públicas e a formación na materia. É importante evitar todo o que poidamos o erro humano. Está claro que esta situación de teletraballo é novo para todos, nos vamos adaptando según podemos, pero tamén hai que ter en conta esa posibilidade e minimizar ese risco todo o que dependa de nós e todo o que poidamos, por suposto. Características que ten que cumplir este teletraballo? Pois que non pode ser obrigatorio, que é dicir, se eu non quero teletraballar polo que sea, por conciliación, porque quero socializar, polo motivo que sea, teño dereito a non facelo. Insisto, sempre estou falando fora dunha situación excepcional de pandemia, como a que temos agora mesmo, que evidentemente se nos confinan a todos é que non é unha opción, é unha obriga.
neste caso, marca a lei, pauta a lei que en circunstancias normales non debe ser obligatorio, que a empresa está obrigada a compensar os gastos ou aportar todos os medios, equipos e ferramentas de traballo, como comentábamos antes, non? Se eu estou na miña casa, vou ter unha serie de gastos dende o mobiliario que utilizo, a silla na que me sento, pois eso, luz, auga, hai cousas que electricidade van ser cousas como moi básicas, pero que eu non teño que soportar, que quen ten que soportar teremos que chegar a un acordo, a empresa máis eu, se queremos que eu faga teletraballo e se eu quero facelo. Ademais, tamén hai que ter en conta que en contratos con menores, en prácticas ou en formación, só se pode teletraballar o 50% do tempo, xa que o 50% ou menos ten que ser presencial. Ten sentido cando estamos cun contrato de formación, bueno, pois con alguén noviño que aínda non ten, pode ser a súa primeira experiencia profesional, bueno, suele ser un apoio máis importante, non? Ben porque a aprendizaxe se dé por imitación, por repetición, o feito de ter alguén, de estar a carón de alguén que nos poida botar unha man, que nos poida axudar. O horario debe acordarse en convenio, hai que respetar as limitacións actuais de tempo de traballo e de descanso, hai que levar un control do tempo de traballo no medio en que a empresa o considere máis adecuado, garantindo, novamente, insisto, ese dereito á intimidade e a protección de datos. Hai que ter en conta a prevención de riscos laborais do teletraballo e o dereito á desconexión digital, que xa antes de toda esta situación tiñamos un problema de conexión porque pasábamos moitas horas do noso día pegado a pantallas, pegado a dispositivos móviles, pois evidentemente a situación que estamos a vivir ou unha situación de teletraballo aumenta en moitos casos exponencialmente esta conexión. E non debe ser un obstáculo para a mellora profesional. Isto quere dicir que a persoa que está teletraballando debe ter o mismo dereito a poder promocionar, por exemplo, que calqueira compañeiro que non este en teletraballo. Non pode ser un límite nunca para a nosa carreira profesional, vamos. Evidentemente, hai unha serie de riscos psicosociais que están asociados a esta forma de traballar, o teletraballo. Como estábamos dicindo, existe o tecnoestrés, estamos moi metidos entre pantallas, moi metidos dispositivos móviles, somos tremendamente dependentes do ancho de banda, das redes wifi, de si temos unha boa conexión, de si temos unha boa cobertura, e todo eso dun xeito consciente ou inconsciente vai nos afectando, vai nos facendo mella daquela, hai que sabelo, porque se non se sabe, se un non se volve consciente de isto, é difícil traballalo, é difícil poñerlle solución. Despois está a fatiga informática, son moitas horas diante dun ordenador, pois con videoconferencias, facendo traballos en remoto, facendo traballos en liña con outros compañeiros. Pasamos moito tempo ca informática. Estamos conectados digitalmente de xeito permanente, porque se non é por traballo, é pola nosa vida persoal, e nunha situación de teletraballo, pois nalgún caso se ve acrecentado, porque como xa non saio da casa para traballar, pois ao final sigo facendo as miñas rutinas de falar cos meus amigos, cos meus compañeiros, e sumo a rutina do traballo. Hai que telo en conta. Tamén é certo que existe un maior aillamento laboral, hai que telo en conta, porque por moito que ti queiras falar cos teus compañeiros cando estás en teletraballo, pois é certo que as reunións, inda que fagas moitas, son máis frías. As pantallas axúdannos, conéctanos, pero é certo que non nos dá esa mesma calidad que si temos unha reunión presencial ou si podemos mirar a alguén aos ollos directamente, sin unha pantalla no medio. Hai unha perda de identidade corporativa porque evidentemente a xente que está en teletraballo, pois se non vai nunca pola oficina, si se sinte un pouco máis descolgada, máis descolocada. Existe deficiencias no intercambio de información entre traballador presencial e a distancia. Obviamente, se eu estou cun compañeiro na máquina de café ou no meu posto de traballo e falamos de como arranxar un asunto que nos preocupa,
Inda se nos preocupa, inda vamos ter en conta o que está en teletraballo por si se lle ocorre algunha solución mellor. Pero hai moita información do día a día que ti non o fas por mal, pero que ao final o comentas ca persoa que estás falando e se che escapa, se che olvida comentarle ao resto do equipo. Por supuesto non o fas con intención nin con afán de excluir, pero é unha realidade. É outro dos riscos psicosociais que ten esta modalidade de traballo, que, insisto, non é nin mellor nin peor, é simplemente poñelo sobre papel porque solo sendo conscientes o imos poder tratar e imos poder buscar solucións para todo isto. Existen outros riscos que evidentemente son os que temos aprendido, bueno, por vía de apremio e porque nos tocou, non? Esa dificultade para separar traballo de familia. Todavía non temos o hábito suficiente, agora xa levamos un ano e pico, pero todavía non temos esa memoria histórica de teletraballo, co cual hai moitas situacións que son novas para todos. Eu comentaba ao principio, non, que eu se tivese un gato ou algún de vos, pois que é posible que teñades un gato, sabedes do que falo, que de pronto vos pasa o gato por diante do teclado. Non o estou xulgando, non é iso, é simplemente que son situacións como moi novas para todo o mundo, non temos un histórico. Evidentemente eu estou na miña casa e se para min o normal é que pase ese animal de compañía que forma parte da miña familia, bueno, pois para min é o máis normal, son os demais os que teñen que entendelo, que están entrando por unha ventaniña na miña casa, pero sí é certo que o primeiro nos costa moito marcar eses límites. Eu vos decía ao principio, eu teño un can e pois me ten pasado en infinidade de ocasións que de pronto estás nunha reunión e o can ladra. Os que tendes nenos saberedes que de pronto estades falando con alguén e aparece o neno. E son situacións que son o máis normal, simplemente que non temos todavía tanto hábito como bueno, é lóxico porque non levamos tanto tempo vivindo esta situación. Haise que adecuar e evidentemente hai que saber separar ambas situacións, a familiar do traballo. Hai unha teórica disponibilidade do traballador durante as 24 horas. Parece que, como estás na casa, pois dá a sensación de que non tes outra cousa que facer, ti, máis que encender o ordenador e estar pendiente de que che entre unha mensaxe. Eso non é certo, non pode ser así. Tamén hai que ter en conta esa tendencia a traballar en exceso. Parece que como estás na casa, pois que ese tempo non pasa. Pero ti, se tes unha xornada de 8 horas, tes que respetar esas 8 horas. Que un día, polo que sea, enredas e tes que acabar un traballo en vez de 8 horas, te vas a 8 horas e media, pois exactamente igual que se estiveses na túa oficina. Pero polo mero feito de estar en teletraballo, non podes asociar ese teletraballo con ese traballar de máis. Hai que respetar os límites en todos os sentidos. Moitas veces tamén somos nós mesmos os que nos marcamos esa ausencia de límites e nos explotamos, nos tratamos mal, e con eso tamén hai que loitar. Eso tamén hai que ter en conta que hai que evitalo todo o que poidamos. Hai que ser moi conscientes de que teletraballar é traballar desde a casa, pero non é traballar ou non debe ser traballar en peores condicións. Hai moitas dificultades, moita xente ten grandes dificultades para deixar de traballar, para cortar a súa xornada, e iso implica en problemas serios, claro, de saúde. E despois tamén hai problemas derivados do abuso do café, do tabaco, do alcohol. Claro, como ti estás na casa, pois non vou decir cada 10 minutos, pero se che gusta o café, é moito máis sinxelo levantarte e cada hora pois facerte un café, ou o que fuma, pois eso, fumar pitillo tras pitillo. Incluso o alcohol, porque o feito de que, bueno, pois nada, xa estou acabando isto, son as 7 da tarde, bueno, queda un anaquiño máis, poñome un viño e vou facendo. Bueno, ao final son moitos viños, son moitos pitillos, son moitos cafés, e hai que ter cuidado con eso, hai que cuidarse. É importante que a nosa saúde non se resinta e non debe facelo polo mero feito de estar en teletraballo. Bueno, a afectación da saúde mental, tanto sobrecargar de traballo como traballar pouco, nos vai producir ou nos pode producir moito estrés. Vai afectar o traballador en horarios, en ritmos biolóxicos, tamén en sobrecarga, indica probabilidade de desenrolar perturbacións psíquicas, así como ansiedade, irritabilidade, estados depresivos, e todo eso ven da fatiga mental. Hai que ter moi en conta o que nos pasa co tema do teletraballo para que esa fatiga mental non nos afecte
dun xeito extremadamente perigoso. Hai que sabelo, insisto, non é nin mellor nin peor, como vos decía, o máis importante de todo isto é volvernos conscientes, porque cando somos conscientes realmente lle podemos poñer solución. E iso é o que ao largo deste primeiro ano de teletraballo en grado alto para unha importante maioría da población estamos vendo, nos estamos dando conta de cales son todos estes riscos e de como nos están afectando. Bueno, recordade que a saúde non só é saúde física, a saúde mental está super ligada ao noso benestar, que esa é a concepción última, o feito de que esteamos ben. Medidas de prevención de riscos psicosociais, pois evidentemente o máis recomendable é poñer á disposición do traballador un servicio de apoio psicolóxico e o establecemento dunha canle específica para que os traballadores poidan informar ao empresario da existencia de algún risco ou situación especial. En ambos os casos, evidentemente, cando falamos dun autónomo, dunha empresa de 1 a 5 traballadores, pois pode ser non que parezca como máis custoso. Como vou poñer eu un servicio de apoio psicolóxico aos meus 3 traballadores? É inviable, non podo. Bueno, pero si hai unha certa solución ou medida de prevención que é esa canle de comunicación. Canto máis directa sexa, millor que mellor, porque aí o único que ti podes facer, que non é pouco, é escoitar, e é ver cales son as incidencias que che están remarcando os teus propios traballadores ou os teus propios compañeiros. Se existe unha boa comunicación, vai ser moito máis sinxelo, moitísimo máis fácil poñer arranxo a todas estas situacións, a todas estas causas. Insisto, primeiro é ser consciente. Cando somos conscientes, podemos solucionar un problema, e que exista unha boa comunicación é a ferramenta máis útil que nos vai axudar a ser consciente e que os nosos compañeiros nos poidan contar que é o que lles está doendo, que é o que lles está afectando. Eso é básico. Comentar tamén que, evidentemente, o teletraballo chegou para quedarse, sí ou sí, que moitas empresas das que o primeiro decían que non o primeiro, antes da pandemia, decían que non o teletraballo, agora están vendo o lado positivo deste teletraballo. Daquela hai que poñer tamén o foco na prevención de riscos derivados desta modalidade. Evidentemente, todos sabemos que cando empezou toda esta situación, as empresas que non estaban en teletraballo, pois a xente cando se tivo que ir a casa traballaba na mesa da cociña ou na mesa do salón e na silla, pois eso, que tiña para facer festas, para xantar ou para o seu día a día. Eso supuxo tamén un cambio. Todo o mundo se tuvo que ir equipando para ese teletraballo. Daquela hai que ir tendo en conta tamén cara a evolución e cales son as necesidades de cada momento que se vayan poñendo de manifesto para poder darlle unha correcta saída, claro, é unha correcta solución. Evidentemente, eu non estou xulgando, vale? Hai pros e hai contras para este teletraballo. Nos pros, bueno, pois evidentemente está a flexibilidade. Podes estar en calquera sitio e desenvolvendo a túa actividade con total normalidade. Outra dos pros, bueno, pois deixamos un pouco atrás con este xeito de traballar os atascos. Todas esas premuras, o feito de non poder aparcar, o feito de se chego 10 minutos tarde, bueno, é moito máis sinxelo estar a tempo cando estás en teletraballo. Tes que madrugar moito menos, pola tarde tamén sabes que que acabas antes, que estás libre ou que che queda máis anaco da tarde para poder facer esa conciliación ou para dedicarte ás actividades que ti queiras. Outra cousa que é un pro é a maior concentración, porque dependendo de como sexamos, hai xente que se concentra máis, pois, por exemplo, con música, hai xente que se concentra máis cunha radio, hai xente que se concentra máis nunha completa soidade, e cando estamos de xeito presencial con todos os nosos compañeiros, pois é moi difícil regular a situación de si se escoita música, si se escoita radio, si non se escoita nada. Sin embargo, cando ti estás en teletraballo, é moito máis sinxelo adaptar a situación o que a ti che vai mellor para poder facer o teu traballo.
Tamén sabes mellor cales son os teus momentos de concentración e cales requieres, pois eso, de outra compañía ou de sentirte máis arroupado. En canto aos contras, bueno, pois evidentemente tes que ser unha persona máis disciplinada, o mellor, tes que ter unha boa dosis de autodisciplina e debes ter moi claros cales son os obxectivos. A outra parte de pasar solo ou sola algún tempo. Tamén se perde a camaradería do día a día cos teus compañeiros, non tes ese roce, faino máis complexo. E despois hai ese balance de vida e traballo nos que separar espacios pode ser moi complicado, tamén ter tempo de descanso pode ser moi complicado e requiere unha boa planificación, vale? Separar espacios eu creo que é unha das cousas máis importantes que debe ter o teletraballo. É dicir, se eu estou traballando desde a miña casa, teño que facelo desde un lugar habilitado no sentido de que eu poida acabar de traballar e separarme dese espacio. Cerrar unha porta e chegar ao meu fogar. Por suposto, ten que ser un espacio cómodo, un espacio donde eu me sinta ben, donde eu sinta que realmente podo rendir, pero ao mesmo tempo que me permita ter un certo illamento. O ideal é ter pois algunha habitación na que eu poida cerrar esa porta, xa abrirei o día seguinte ou pola tarde ou cando volva a empezar a traballar, pero mentras non este traballando, que ese espacio este o máis illado posible do resto da miña vida. Algúns tips? Bueno, pois evidentemente se estamos traballando é importante manter a presenza cos teus clientes, que eles saiban que poden seguir contando contigo, que ti estás traballando. Tamén, bueno, o que vos acabo de comentar, non? Intentar pechar esa porta ao final do día, non abrir ata o día seguinte, é un xeito de separar e de que a nosa cabeza teña un descanso, teña unha desconexión. E despois, por suposto, vestirse como se foses a oficina e ser consistentes cas túas horas. O feito de estar na casa non é implicación suficiente para que a xente este en pijama ou a xente este en chándal. Quero decir, hai que saber como nos motivamos e como podemos estar, nunca sabemos cando vamos a ter unha videochamada, unha videoreunión, daquela tampouco sirve estar ca bata posta. Eso podémoslos facer, pois, eso, nun entorno como que estamos agora mesmo, non? Que os que estades escoitando e atendendo esta presentación, pois sí, claro que podedes estar super cómodos e super a gustos. Eso sería unha das ventaxas desta situación. Pero realmente, cando ti estás traballando, tes que estar perfectamente preparada, porque nunca sabes en que momento tes que poder salir. O mellor te chama un cliente, un contacto que está na túa zona, tes que baixar a tomar un café ou eso, ou te chama por teléfono ou te fai unha videochamada e non dá boa imaxe, non podes aparecer con ese chándal. A túa cabeza, ademais, vai estar máis activa, vai estar máis atenta se está vestida en modo traballo. Comenteivos tamén antes, fíxose un estudio en outubro 2020, o 92% dos empregados tiñan como maiores inquedanzas conservar o posto de traballo, a solvencia económica e a capacidade do coidado da familia. Evidentemente, eso remarca claramente un contexto de incertidume e, bueno, é importante novamente ter ben activa esa escoita para poder afrontar con eficacia as novas dinámicas de traballo. A pandemia cambiounos cousas, pero evidentemente isto non parou de cambiar. Isto chegou para seguir, é unha evolución e vamos a estar de aquí en diante posiblemente con moitos máis cambios. Si sumamos eso, que as novas xeracións son moito máis de teletraballo e de respetar moito máis os seus espacios, eu diría que temos que estar preparados case para todo, porque non sabemos o que nos ven enriba. E de verdad que escoitar é a primeira ferramenta superpoderosa para poder solucionar e para poder arranxar os problemas que nos vamos a ir atopando e que, sin dúbida, xa temos atopado no camiño. Evidentemente, sí ou sí, cando a pandemia acabe, estamos facendo unha transición a unha nova forma de traballo, porque, insisto, o teletraballo chegou para quedarse.
hai que xestionar este retorno á oficina, comentábamos, se vamos a ir un día, se vamos a ir 4, se vamos a ir 2, hai que facer unha mellora nese traballo flexible, que, insisto, estamos no camiño, estamos aprendendo. Tamén hai que abrazar ese impulso da colaboración digital e a reinvención da experiencia do traballador. Todo está cambiando, está facendo moi rápido. Hai que optimizar custes e hai que mellorar o benestar do empregado. Eso é fundamental. Bueno, como nos cambiou a vida o teletraballo? Pois podedes ler, é unha definición, o sea, quiteina tal cual porque me pareceu moi interesante. Tecnoloxías digitales que están a transformar rapidamente o modelo de traballo tradicional, que pode mellorar entre a vida persoal e profesional, pero tamén pode aumentar as horas de traballo, a intensidade e a interferencia do traballo no fogar, chegando a confundir os límites entre ese traballo e esa vida personal. A futuro pódese traballar en medidas concretas para facer a vida laboral menos invasiva, como apagar servidores fora do horario de traballo. É unha suxerencia, pero, bueno, ao mellor tamén é un pouco para reflexionar, non? Temos dereito a ese silencio digital. Esta pode ser unha forma, porque ao final todos sabemos que é moi fácil, ademais desde os teléfonos móviles intelixentes, escribir un correo, e, bueno, e ao final, baixo o lema de xa me responderá cando poida, pois si chega un momento en que é certo que ao final acabas respondendo pois cando te chega, cando o lees, e non todo o mundo ten a mesma capacidade. Hai xente que non soporta ter un correo sin ler, daquela ao final pois está todo o día a elo. Hai xente a quen lle estresa ter correos sin ler, e iso hai no que ter en conta, e por iso hai que poñer remedio, hai que poñer solución para ese benestar físico e emocional do traballador. 10 consellos para coidar esa saúde. Decíavolo xa, destinar un espacio á vivenda illada con luz natural e mobiliario preciso, evitar os ruídos que nos desconcentren, tanto os externos, pois se temos unha ventana aberta e vivimos nunha zona de moito tráfico, é posible que vivamos pois moi estresados só xa polo ruído que estamos sentindo desde fora. Luz natural que teñamos sempre presente que é o máis recomendable, aínda que a poidamos complementar ca artificial, tamén ter luz incidindo lateralmente no ordenador, iso vai nos evitar reflexos, mobiliario máis ergonómico posible, con superficies mates, tamén planificar os horarios, as pausas, os plazos de entrega, bueno, eso nos vai axudar moito, facer pausas 10-15 minutos cada certo tempo para evitar fatiga, manter o contacto sempre cos compañeiros, cos clientes, porque nos reforza esa función social de traballo e minimiza o sentimento de illamento, e organizar tamén unhas horas concretas, o día ou a semana, para atender as demandas da empresa ou clientes. E, insisto, separar sempre a familia do traballo. Hai que ter espacio para as dúas cousas e non poder confundilas, non chegar a pasar ese límite difuso que moitas veces supón o teletraballo. Con todo o que vos contei, pois un pouco decirvos que para atopar ese equilibrio ou ese benestar, pois non hai fórmulas máxicas. Tamén é certo que ao longo deste tempo pois houbo moito tempo que moita xente, que descubriu que lle gustaba pois a cociña, outros descubriron que lle gustaban pintar, porque cando estábamos en esa fase de confinamiento, pois non se podía facer outras cousas. Cada un ten o seu xeito. A algún se lle dá polo deporte, por meditar, por bailar, por cantar. Todo é válido, non pasa nada. O importante é que encontremos algo que nos encha e que realmente nos faga salir da rutina, que nos faga desconectar un pouco, vale? Como se é, pois eso, coller a moto os domingos e recorrer a provincia ou a comunidade, o que nos deixen, porque eso vai depender tamén de como este, non? As limitacións en cada momento. Pero o importante é facer algo que a nos encha, que nos sirva para salir da rutina e que, sobre todo, nos faga sentir ben. Eso é o máis importante de todo. E nadie mellor que nós para saber o que nos fai sentir ben a cada un de nós. Hasta aquí a miña presentación. Paseime un pouquiño dos 30 minutos, sinto moitísimo. Pero, bueno, quería acabar con esta frase que me parece tamén que é moi acorde aos tempos que nos toca vivir. Espero que vos guste.